O director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, e a xerente da Fundación Artesanía de Galicia, Elena Fabeiro, visitaban esta mañá Ourense. Quixemos facer unha visita a Ourense a dous exponentes importantes do que é a artesanía galega. Por un lado, na primeira visita, pois, estábamos con Félix, unha tenda de artesanía, un obradoiro de artesanía de sombrerería, e aparte, pois, colaborando tamén con colaboracións importantes como formador no que é un programa no que estamos, a verdad que está funcionando moi ben, que é aprender da tradición, que nos permite pois esas técnicas dos mellores artesáns que sean transferidas a outros artesáns ou alumnos de artesanía ou en algún caso incluso tamén con profesores de artes. En este caso pois visitamos unha que empezou sendo unha pop-up durante o Nadal, con éxito importante e que se consolida nunha rúa importante no centro de Ourense, na rúa Santo Domingo, pois tamén con firmas ou con produtos de diferentes artesáns galegos, de artesanía de Galicia. A visita comezaba no obradoiro do artesán Félix de Martín, especializado na sombreirería. Traballa a elaboración de sombreiros femininos que implica tarefas como a confección de flores ou traballos con plumas, entre outros, e as técnicas de sombreirería masculina máis tradicional. Un dos seus piares é a transmisión dos seus coñecementos a novos profesionais, porque cree que a normalización do uso do sombreiro é proporcional ao número de profesionais sombreireiros, así como a única maneira de que o oficio medre e evolucione. A tenda a modo está impulsada polas titulares de varios obradoiros inscritos en Artesanía de Galicia e supón un exemplo das novas fórmulas de comercialización do produto artesanal galego a partir da colaboración de varios profesionais para crear espazos de venda xuntando esforzos e minimizando custos, unha aposta pola marca Artesanía de Galicia. Que é unha marca que é recoñecida non só en toda España, senón tamén fora de España. Unha marca, unha artesanía de Galicia que está conseguindo conservar as tradicións propias galegas, pero dende un punto de vista innovando e hacia un produto moitísimo máis innovador e moitísimo máis contemporáneo que está triunfando tamén nos mercados, como se puido comprobar en Amodo, nesta tenda na que 4 socias comparten esta experiencia que seguro que vai ser un éxito aquí en Ourense.